Igualdade efectiva ou real? Real. Igualdade efectiva, pois que funciona, igualdade real, pois a que pasa. Non sei, que os sentimentos sean iguais para todos. Eu creo que é máis como que o sentimento sea real, non que sea solo por parte dun o que outro finxa. Que sea efectivo de ambas partes. Claro. Igualdade, pois, é que cando dúas persoas están nas mesmas condicións, teñen as mesmas oportunidades, que non hai outros factores que haxa que un teña máis oportunidades que outra persoa. A igualdade efectiva ou real non pode ser, por exemplo, como nun traballo, ten dos persoas o mesmo salario, sirve ben, pero na realidade, por exemplo, pois é moi diferente e claramente unha persoa tendría que ter máis salario que outra. A igualdade efectiva ou real entre homes e mulleres significa que se fixéramos unha fotografía a situación que teñen homes e mulleres no ámbito económico, social, político, laboral, pois teríamos que ter unha igualdade en torno ao 40%, 60% de homes e de mulleres en todos estes ámbitos. Tamén no traballo doméstico, no traballo de coidados. O certo é que, analizando os datos, temos que dicir que ainda estamos lonxe desa igualdade efectiva ou real. Temos que ter en conta toda a precariedade laboral feminina, as violencias machistas, ou, por exemplo, que nos postos do IBEX 35 só haxa 3 mulleres no ano 2022 que accederan, non, a ese tipo de postos directivos.